Tras a adxudicación provisional, a empresa Canarga do proxecto de remodelación da fachada marítima de Aguiño tan só está pendente a entrega da documentación por parte da firma e finalizar a tramitación de algún dos permisos para poder iniciar os traballos canto antes. Falta que entreguen toda a documentación que exige a lei a unha empresa, ademais, que ten feito obras importantes no noso concello, como é Canarga, polo tanto, creo que unha empresa que sabemos da súa garantía a hora de construir, os permisos que faltaban todos, como o permiso de costas e outros, pois xa están chegando ao Concello, polo tanto pensamos que en un breve espacio de tempo esa obra que se acerca ao 1.000.000 de euros, pois xa vai a poder ser unha realidade o seu comenzo. Esta actuación mudará por completo a actual imaxe da parroquia, abrindo ao mar coa construción do paseo marítimo e varios espazos de lecer nos que primará a accesibilidade. Eu creo que vai a cambiar o que é a fachada marítima de Aguiño, creo que tamén, sobre todo, vai a dar a posibilidade de que sea accesible, de que a xente poda ir á súa casa independentemente que o poda facer pois andando en unha silla de rodas, en un carrito de meniño, etcétera, etcétera. Polo tanto, creo que é, de verdade, é unha obra que para nós é moi importante. A obra supón, segundo expresou o alcalde, a culminación do importante esforzo inverso realizado polo goberno na parroquia ao longo desta legislatura, con obras como o futuro centro de deportes náuticos ou as melloras previstas no conservatorio da localidade.